As imaxes son espectaculares, pero por sorte todo quedou nun susto. Un vehículo ardeu na rúa do Bao en Poio. Nese momento había 4 persoas no seu interior, 2 adultos e 2 nenos que se dirixían cara ao colexio. Que tras dos 33 colectivos vinculados ao mar e ao medio ambiente presentan alegacións contra a proposta de dragado do río Lérez. Queren evitar que eses áridos acaben na boca da ría da Arousa. Advirten das consecuencias que esta operación pode ter dende o punto de vista medioambiental, alertando da presenza de mercurio neses lodos. Piden ademais que se compense económicamente os sectores afectados. A frota galega analiza as axudas ao combustible aprobadas polo Goberno Central. Consideran escasa a subvención de 20 céntimos por litro, tendo en conta que o prezo do carburante xa se ten duplicado. O BNG oponse á redución do rendemento de uva por hectárea que están a debater algúns sectores da denominación de orixe Rías Baixas. A formación considera que o debate é injustificado e que reducir os copos dos 12.000 aos 10.000 kilos de uva por hectárea só prexudicaría aos pequenos produtores, principalmente na comarca do Salnés. A Deputación de Pontevedra plantará 500 especies de árbores e plantas nos xardíns de Santa Clara. O vicepresidente Rafa Domínguez explicou que a rehabilitación paisaxística do convento pontevedrés contempla esta intervención que busca converter os xardíns nun elemento central do complexo. O obxectivo é transformalo nun espazo de maior calidade ambiental e estética. E Ribeira acollerá o vindeiro 24 de abril o concerto de Borja Quiza, no que rende homenaxe a Frank Sinatra. O cantante de ópera galego fará un repaso polas melodías populares americanas do século XX. Asuntos que tratamos de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Comezamos. Bueno, pois xa víamos no sumario 33 colectivos vinculados ao mar e ao medio ambiente presentan alegacións contra a proposta de dragado do río Lérez. Queren evitar que eses áridos acaben na boca da ría da Arousa. Advirten das consecuencias que esta operación pode ter porque o punto previsto pro vertido é onde se produce o afloramento da ría, co impacto que iso pode ter na produción marisqueira. Alertan tamén da presenza de mercurio neses lodos. Piden ademais que se compense económicamente os sectores afectados no tempo que duren estes traballos. 33 colectivos como confrarías, asociacións ecoloxistas e a plataforma en defensa da ría da Arousa únense para evitar que os lodos do Lérez acaben na boca da ría. Acaban de presentar alegacións ante Portos de Galicia para mellorar as condicións desta operación. Por motivos claramente económicos, de que a draga non se desplace 5 millas máis ao punto A, que é o que pide o sector do mar, porque é o que non está afectado polas correntes de afloramento. Esa é a proposta que defenden eles, o punto A fronte ao B, porque neste último o impacto medioambiental para a ría pode ser grave, tendo en conta que o lugar previsto pro vertido é a canle de entrada da ría. A pregunta do millón é por que existe ese canal de entrada en dirección suroeste-noreste? Por que está gravado no fondo da ría ese canal de entrada? Evidentemente porque hubo unha erosión. E quen produciu a erosión? Ou a corrente de afloramento? Advirten que o depósito de 500.000 de metros cúbicos de áridos nese punto afectará a productividade da ría, favorecendo as mareas vermellas. Porque acaso o declive productivo da ría da Arousa se produce por influencia divina? Se produce por causas concretas, materiais. Entre elas, a contaminación. Neste caso, poñen o foco na presenza de mercurio nos lodos do Lérez pola actividade histórica del Nosaense. Son actividades antigas e, por tanto, que previsiblemente van a estar en estratos inferiores. O problema, explican, é que se está a incumprir a normativa e as mostraxes se están a recoller das capas superficiais. Estou falando de mostras que se toman con unha culler, así con unha pequena draga que colle os 20 centímetros de arriba. Estou collendo os depósitos máis recentes. É un problema de sentido común.
Ao mesmo tempo, piden que se garanta unha compensación ao sector marisqueiro no tempo que dure esta actuación, porque demandan ademais que se proíba a súa actividade durante os traballos de dragaxe. A frota galega analiza as axudas ao combustible aprobadas polo Goberno Central. Consideran escasa a subvención de 20 céntimos por litro, tendo en conta que o prezo do carburante xa se ten duplicado. As confrarías galegas están á espera de recibir o listado das embarcacións que se van beneficiar das subvencións para facer fronte á suba do gasoil. Serán axudas compensatorias calculadas en base aos litros de combustible os días de mar de cada buque, que se estenderán ata o 30 de xuño. Estamos á espera que nos mande o Goberno Central, que nos mande o listado das embarcacións. Dignos que non fai falta que non solicitemos nada, que xa teñen eles o listado das embarcacións que se lle vai a repercutir en ese 0,20 céntimos que por fin, xa que non da outra maneira, non tiñamos subvencionado, porque se lle metían un 10% do IVA dos carburantes, e nós os carburantes do sector pesquero os tiñamos subvencionado, non? Ahora se nos di que se non nos vai a dar unha axuda de 0,20 céntimos tamén, eles van a mirar, van a facer o estándar, non vai a facer falta mandarlle ni factura ninguna, ni moito menos, da forma que nos expoñen, sería que van a controlar os litros que gasta ese tipo de barco, esa clase de barcos, según como sea o barco, e iso vai a ir notificado por os días de mar que teñas, polos días de venta. Os días de venta van non só coller xa do diario electrónico, ou que non teñen diario electrónico polos días de venta en lonja, e aí se fará a fórmula. A fórmula non sabemos como salirá a compensatoria, pero bueno, a idea era de mirar, por exemplo, si un barco consume 500 litros consume 500 litros ten 60 días de mar, esa multiplicación vais a facer os 500 polos 60 días de mar, máis multiplicado por 0,20, non? Que saliría, por exemplo, na prueba que fixamos salirían 6.000 euros. Esa sería a compensación que tería dependendo dos días de mar que teña e depende a clase de barco. A flota considera escasa esta contía, posto que xa están pagando o prezo de combustible a máis do dobre que hai tan só unhas semanas, polo que os gastos para manter a actividade disparáronse. Tampouco non vemos ben nin esta axuda de 0,20, porque parecenos moi escasa, moi pouco, porque estamos falando de 0,20, xa agora está a 1,20 €, a 1,10 €, a 1,6 €, depende en que sitio sea, e estamos falando que antes estamos pagando a 0,50, 0,55. Vamos a quedar co doble igual de gastos, pero bueno, non vamos a dicir que non, pero bueno, debían implementar un pouco máis. E por na tarifa na T7 a pesca fresca solamente vai para os puertos estatales, que serían que solamente temos en Galicia temos 4 nada máis, que é Vigo, Coruña, Pontevedra e Marín. E a Conselleira do Mar mantivo este xoves un encontro con representantes da confraría do Porto do Son. Ademais de visitar as instalacións da lonxa, analizou co patrón algúns proxectos de próxima execución, como a posta en marcha dunha aula formativa para garantir a remuda xeracional. A Confraría de Porto do Son, con máis dun século de vida e preto de 90 socios, segue a reinventarse para manter a súa competitividade. Hai anos que se sumou o sistema Lonxas Galegas 4.0 para a poxa en remoto, que permite reducir custos e axilizar a subasta. Ver en primeira persona a primeira venda dos produtos que hoxe capturaron os barcos daqui deste porto, e tamén a asistir en directo a subasta digital, a subasta en remoto, a través do sistema de Lonxas Galegas 4.0, que xa leva uns anos implantado e que funciona en casi todas as lonxas de Galicia. A parte, tamén falaremos de proxectos solicitados que se van a executar durante este ano, e tamén repasaremos temas pendientes que son de interese da cofradía e, como non, da Conselleira do Mar. Durante a súa visita, a Conselleira e o Patrón Maior abordaron tamén outros proxectos previstos polo Departamento Autonómico no Porto Sonense, como a posta en marcha dunha aula de formación encamiñada a traer a mocidade ata o sector para garantir o relevo xeracional. Vamos a facer unha aula de formación para que a xente xoven animala, darlle un aliciente para decirlle que sí que o mar ten futuro. Entón, estamos nun proxecto e máis para promocionar os produtos todos pesqueiros daqui. É un proxecto que é ambicioso. A lonja ten 30 anos e necesita unha modernización, e as modernizacións agora van un pouco en promoción do produto, en promoción porque cada vez as cuotas son menos, pescase menos, entón o que hai que mirar é do que se que pesca, vendelo a un precio que sea rentable.
Emilio Queiruga trasladou tamén a Marta Villaverde algunhas das necesidades que presenta a confraría, non só en materia de infraestructuras, senón tamén de persoal. Cada vez temos máis gastos, porque nós tiñamos 3 funcionarios que non los pagaba a Consellería, pero son a extinguir. O ano pasado jubilousenos un, co cual tuvemos que contratar un longuero, e xa temos que dispoñer de 30 ou 40 mil euros, que non sabemos onde os vamos a quitar, pero en un ano ou dous jubilasenos outro. É máis unha persona de oficina, unha secretaria. Entonces, claro, ten en conta que unha lonja tan pequena, que a facturación que nós temos, que non chegamos nunca a 2 millóns de euros, costanos moito sobrevivir. Un vehículo ardeu este xoves na Rúa do Bao no concello de Poio. Nese momento había 4 persoas no seu interior, 2 adultos e 2 nenos que ian cara ao colexo. Afortunadamente non sufriron danos, puideron abandonar o coche polos seus propios medios antes de que as lapas se estendesen ata consumir o turismo, que quedou totalmente calcinado. O lume mesmo chegou a afectar os muros das vivendas deste punto, á altura do número 6 da Rúa do Bao. Os primeiros en chegar ao punto foron os efectivos da Policía Local de Poio. Tamén participaron no operativo a Policía Local de Pontevedra, mentres que os labores de extinción correron a cargo dos bombeiros de Pontevedra e do Grupo de Emerxencia Supramunicipal de Sanxenxo. Ademais, foi precisa a intervención dun guindastre para retirar os restos do vehículo e poder restablecer o tráfico na rúa, que permaneceu pechada durante o operativo. Un veciño de Portas de 30 anos está detrás de 3 roubos con forza nas comarcas de Caldas e o Salnés. A Garda Civil levou a cabo unha operación policial que permitiu recuperar e devolver o material industrial e profesional roubado aos seus propietarios. A operación comezou a principios do ano pasado coa detención deste varón, que xa contaba con numerosos antecedentes. Tamén se rexistrou o inmoble no que residía, onde os axentes atoparon diversos obxectos de orixe sospeitosa, entre eles unha máquina de soldar profesional, unha hidrolimpadora ou un material técnico de alta tensión, valorado todo en máis de 5.000 euros. O home se lle atribuen agora, ademais doutras causas que ten pendentes, 3 novos delitos de roubo con forza. Novo choque entre a Deputación de Pontevedra e o Concello de Vilagarcía, agora pola instalación dunha food truck da campaña provincial Sabor Rías Baixas. O goberno de Luís López considera que Rabella está vetando esta iniciativa pola súa negativa a que se instale esta furgoneta de promoción gastronómica na Rúa Rei da Viña entre este venres e o domingo. A Deputación indica que solicitou por rexistro o pasado día 9 a instalación desta food truck, contando co informe favorable da Policía Local. Sen embargo, o goberno provincial acabou recibindo un informe do Concello denegando a actividade ao considerar que este emprazamento non é adecuado para este tipo de actividade ao tratarse dunha rúa comercial, indicando que podía solicitar outra localización máis adecuada. Dende o Concello de Vilagarcía tachan de infantil esta reacción da Deputación ante unha cuestión que consideran nimia e común. Dende o goberno local apuntan que o Concello recibe ao ano numerosas peticións deste tipo e que algunhas delas non se lles autoriza o emprazamento proposto por razóns diversas, como coincidir con outros actos, dificultar o tránsito ou non consideralo oportuno na zona sinalada. Apuntan que se a Deputación se lles indicou que propuxesen outro lugar, como tamén se fixo recentemente con outra proposta da Xunta, que non creou esta polémica que dende Rabella consideran pueril e estéril. Este choque chega días despois do primeiro enfrontamento entre Deputación e Concello pola perda dos fondos do segundo plan extra do goberno provincial. Finalmente, a Deputación pediu permiso á autoridade portuaria para instalar no seu recinto esta campaña gastronómica que ofrece petiscos de balde inspirados en pratos típicos da provincia. O BNG oponse a redución do rendemento de uva por hectárea que están a debater algúns sectores da denominación de orixe Rías Baixas. A formación considera que o debate é injustificado e que reducir os copos dos 12.000 aos 10.000 kilos de uva por hectárea só prexudicaría os pequenos produtores, principalmente na comarca do Salnés. A formación nacionalista reclama tamén á Xunta que realice un estudo técnico para avaliar a situación. O BNG reclama que se retire da mesa o debate sobre a redución dos rendementos de uva por hectárea na denominación de orixe Rías Baixas. A proposta plantexa baixalos dos 12.000 kilos por hectárea actuais ata os 10.000. Manifestamos a nosa posición clara de que este é un debate fraudulento, é un debate interesado
que en nada de aplicarse esta proposta beneficiaría aos viticultores do Salnés, os pequenos viticultores. A formación xa rexistrou unha iniciativa no Parlamento de Galicia sobre esta cuestión. Tamén reclaman á Xunta que interveña. Claro, é rotunda a nosa posición, é dicir, que se saque de encima da mesa esta proposta que non ten consenso no sector, ni moito menos, e despois, como unha segunda proposta, que se elabore un estudio técnico con a máxima urxencia, que xa tiña que ter elaborado a Xunta do Partido Popular, dende logo, e ese estudio no que se analice todas as situacións que pode haber, pois, sobre todo no tema dos rendimentos, que é no que estamos falando. Precisamente os nacionalistas defenden que non hai motivos técnicos que xustifiquen a apertura deste debate. Preocúpanos, efectivamente, que se lance este debate, porque, bueno, o mercado de viño Rías Baixas non presenta na actualidade problemas de excedente que xustifiquen esta medida, porque a reducción de rendementos que propón afectaría principalmente aos pequenos viticultores, fundamentalmente ou casi en exclusiva da súa zona do Salnés, a eses pequenos viticultores que teñen menos dunha hectárea por viticultor, e podría provocar que a uva que queda e que excede dos rendementos pasen ás canles comercializadoras paralelas. Pola súa banda, o BNG pon o foco na necesidade de garantir a estabilidade na denominación de orixe e a viabilidade tamén das pequenas plantacións. Por que non se pon o foco nas grandes adegas, non? E fundamentalmente nas adegas de capital foráneo, que están aumentando moito as plantacións, e porque non se pon o foco en si hai unha relación entre a produción e o prezo, porque non vai parello o tema da produción con realmente que haxa uns prezos que paguen o xusto pola produción de uva, e, polo tanto, os viticultores, fundamentalmente os pequenos viticultores, vexan a viabilidade das súas explotacións garantidas, non? Ademais de no Parlamento de Galicia, esta cuestión debaterase nos plenos dos concellos da denominación de orixe Rías Baixas a través de mocións presentadas polo BNG. E a volta da publicidade, entre outros asuntos, estaremos no convento de Santa Clara en Pontevedra, onde no seu xardín van plantar 500 especies de árbores. Pois aquí seguimos, nas novas, en Canal Rías Baixas. A Deputación de Pontevedra plantará 500 especies de árbores e plantas nos xardíns de Santa Clara, en Pontevedra. O vicepresidente Rafa Domínguez explicou que a rehabilitación paisaxística do convento contempla esta intervención que busca converter os xardíns nun elemento central do complexo. O obxectivo é transformalo nun espazo de maior calidade ambiental e estética. O proxecto de rehabilitación de Santa Clara contempla tamén a rehabilitación paisaxística dos xardíns do convento, unha intervención que inclúe, segundo o vicepresidente da Deputación de Pontevedra, a plantación de máis de 500 árbores e especies vexetais. Que mantener el bosque y los jardines de Santa Clara es tan importante o más que hacer el futuro de Santa Clara. No solo se va a clasificar, no solo se va a cuidar y sanear toda el área del bosque, no solo se va a trabajar en los jardines, sino que tenemos programado plantar más de 500 árboles, estructuras arbóreas y plantas para embellecer los jardines de Santa Clara y que sean los más verdes y bonitos que nadie pueda imaginar. De xeito paralelo, o proxecto recolle tamén o desenvolvemento dunha importante intervención arqueolóxica dos xardíns. A campaña terá unha duración inicial de 3 meses e é fundamental para integrar o complexo de Santa Clara no Museo Pontevedrés. La intervención sobre la arboleda de Santa Clara se hace por imperativo legal, por salud vegetal, pero sobre todo porque si queremos que el proyecto continúe, tenemos que hacerla e tenemos que hacerla sobre árboles enfermos. Domínguez compareceu acompañado da directora da Estación Fitopatolóxica do Areiro. Pilar Vela sinalou que no 2022 destacarase o mal estado sanitario e o embellecemento da maioría dos máis de 300 exemplares que se atopan no xardín. Ademais, asegurou que todas as especies destacadas están no bosque.
Desde Areiro, uno de nuestros objetivos es siempre preservar el patrimonio vegetal que tenemos y ponerlo en valor. Entonces, lo último que nosotros aprobaríamos sería talar unos árboles o cortarlos que fuesen importantes o que tuviesen posibilidad de sobrevivir. La posibilidad de su trasplante no era una buena opción porque no compensa ni por la importancia de las plantas ni por los daños que puedan ocasionar y sobre todo por las posibilidades de supervivencia de las plantas una vez que se trasplanten. O vicepresidente criticou tamén o posicionamento do Concello de Pontevedra. O proxecto de Santa Clara conta con licenza municipal condicionada a dúas aclaracións, unha sobre a tala das árbores e outra sobre a presenza dun pozo nos xardíns. Con el voto de Lores en el Pleno, de verdad que pone de manifiesto que esto no avance y pone por delante al BNG por encima de Pontevedra. Pero sobre todo, con ese voto, Lores ha dejado de ser una persona seria en el proyecto de Santa Clara. Ha pasado a convertirse en un hooligan del BNG. Pola súa banda, dende o goberno local aseguran que a súa intención non é boicotear ou paralizar o proxecto. O obxectivo, dixo a alcaldesa accidental Eva Vilaverde, é protexer un espazo do que podería ser un desastre ecolóxico. En Sanxenxo, o Concello e a Consellería do Medio Rural iniciaron o reparto das primeiras 1.400 árbores para repoboar as faixas secundarias. Vanse plantar en parcelas co obxectivo de mellorar a xestión da biomasa e previr incendios forestais. Veciños do municipio que previamente fixeron a súa reserva de árbores recibiron os primeiros lotes de balde de cerdeiras, carballos, castiñeiras e nogueiras. O acto, ademais do alcalde, asistiu a propia conselleira do Medio Rural. María José Gómez destacou que Sanxenxo é un concello pioneiro ao adherirse a esta iniciativa que se inclúe no convenio de faixas secundarias. Os veciños que o solicitaron recibirán unha árbore por cada 7 metros cadrados ata esgotar existencias. As persoas beneficiarias están obrigadas a plantalas nas súas terras para cumprir a normativa da biomasa. Lle dixemos á xente que se cortaban todo, se facían a tala para protexer as vivendas, que íbamos a falar coa Xunta para poder darlle gratuitamente árbores para plantar nesas franxas, non? Árbores autóctonos galegos. Eu quero lle dar xa gracias á Conselleira de Medio Rural, que gracias á Conselleira, gracias á Xunta de Galicia, podemos cumprir ese compromiso. Vanse repartir hoxe máis de 1.400 árbores de distintas especies. Un convenio que consideramos que é esencial para protexer os máis de 30.000 núcleos que temos en Galicia. E dende aquí, pois quero lanzar esa mensaxe a todos os propietarios, a todos os alcaldes e alcaldesas de Galicia, da necesidade de ter as franxas de protección arredor dos núcleos limpas de vexetación e das árbores que están prohibidas neses entornos. Por qué? Pois porque de chegado un lume, esas franxas van a axudar a protexer o que máis queremos, non? Que son as vivendas e os núcleos rurais ou urbanos, como é o caso de Sanxenxo. E o Concello da Pobra mellorará o seu sistema de recollida selectiva tras aprobar o Pleno a adhesión aos convenios coa Consellería de Medio Ambiente para fomentar a reciclaxe de papel e cartón, envases lixeiros e vidro dun só uso entre a cidadanía. Na sesión ordinaria celebrada este xoves, saiu tamén adiante a renovación do convenio para delegar na Xunta o desenvolvemento dos procesos selectivos das diferentes categorías da Policía Local, simplificando así o procedimento para a cobertura das prazas. A orde do día incluiu tamén varias mocións presentadas polo PP para o fomento da natalidade e o empadroamento no municipio ou a mellora da escola unitaria da Granxa, que non contaron co respaldo do resto da corporación. E o BNG de Ribeira demanda ao goberno que habilite unha partida para a castración de colonias felinas. Neste sentido, demandan que lle dean continuidade ao traballo desenvolvido durante o seu mandato na área de benestar animal. Os nacionalistas de Ribeira levarán o próximo luns unha iniciativa a pleno demandando unha partida de 5.000 euros para a castración de colonias felinas. Unha iniciativa que presentaremos e defenderemos no vindeiro pleno municipal para destinar unha pequena partida destinada á castración de colonias felinas valorada en 5.000 euros. É unha pequena partida económica que propoñemos para evitar que se perda o traballo realizado
ao longo dos últimos 2 anos e medio que estivemos presidindo o goberno de Ribeira é que vai a mellorar a sanidade e tamén a habitabilidade das colonias felinas e, por tanto, que darlle resposta a unha demanda non só das asociacións que traballan en defensa dos animais, senón tamén de moitos colectivos de veciños que queren evitar un problema a maiores nas súas parroquias e nos seus barrios. Trátase dunha contía mínima para continuar co labor de control destas colonias en cumprimento das demandas das asociacións e protectoras de animais e en beneficio de toda a cidadanía. As colonias felinas realmente, aínda que algún veciño poida estar en contra de investir cartos na área de benestar animal para esta fin, é importante porque teñen moitos problemas veciñais. Pensade que un gato sin castrar é un gato que vai a ter pelexas, é un gato que vai a ter incluso enfermidades, non por feridas que se infectan, co cal vai a causar máis conflitos entre veciños. Unha colonia castrada é unha colonia saudable e incluso unha colonia que pode reconciliar os veciños esa relación que poden ter cos gatos da rúa e darlle aos gatos tamén un dereito dunha vida o máis saudable posible e, ao fin e ao cabo, esa colonia acabará desaparecendo, porque os gatos da rúa teñen un período de vida aproximado de 6-7 anos. Dende o BNG lembran que durante o seu mandato puxeron en marcha a Concellería de Benestar Animal dende a que teñen impulsado diversas medidas, como a ampliación de praias caninas no municipio que conta actualmente con 5. Instan o actual executivo a continuar co labor iniciado dende este departamento para garantir o cumprimento da Lei de Benestar Animal. Seguimos en Ribeira. O Concello acaba de adxudicar as obras de renovación do Parque Infantil da Rúa Castelao, en Aguiño. A reforma contempla a retirada dos actuais elementos de xogo que se atopan xa deteriorados. No seu lugar, instalarase un equipo combinado con capacidade para uns 36 nenos e nenas, con diversos tobogáns, bambáns e plataformas. Procederase tamén a renovación do chan cun pavimento de caucho. O orzamento para acometer a obra supera os 86.000 euros, con cargo ao Plan Único da Deputación da Coruña. O prazo de execución é de 3 meses dende o inicio dos traballos. A Federación Comarcal de Empresarios de Arousa, a FECA, organizou este xoves un curso gratuito sobre robótica e loxística sostible para empresas. A xornada abordou cuestións como a digitalización, a automatización e novos entornos operativos. O curso foi impartido por Sergio Stein, CEO de Unimate Robótica, e Froilán Pereira, comercial de App Robotics. As persoas que participaron neste taller tiveron a oportunidade de coñecer da man destes expertos cal é o marco actual da robótica a nivel global, que implicación ten para as empresas, que solucións lles poden aportar, que sectores están a liderar esta revolución e como o investimento en innovación e formación está marcando a diferenza na competitividade empresarial. Esta iniciativa, impulsada pola FECA, contou tamén coa colaboración do IGAPE. E máis cousas, xa está aberto o prazo de inscripción no obradoiro de preparación para as probas de acceso ao Conservatorio de Ribeira. O curso desenvolverase en 4 sesións ao longo do mes de abril. Conformaránse 3 grupos con máximo de 12 prazas cada un. O Conservatorio de Música Profesional Enrique Paisal de Ribeira volve a ofertar un obradoiro preparatorio para as probas de acceso requiridas para cursar estudios oficiais de música. Ribeira é unha terra de músicos e polo tanto creemos que é importante que a súa oferta educativa sea tamén teña inclusive a música. Por iso, dentro do Conservatorio vamos a lanzar este obradoiro de preparación para o vindeiro ano académico, donde a rapazada terá a oportunidade de coñecer os distintos instrumentos e elixir cal é o no que se queren enfocar. Está dirixido a nenos de entre 8 e 14 anos que, ademais das nocións básicas para acceder ao grau elemental, recibirán asesoramento sobre os distintos instrumentos e especialidades que se imparten no Conservatorio ribeirense. Os participantes dividiránse en 3 grupos que recibirán 4 sesións ao longo do mes de abril. Este curso, este obradoiro, é de carácter gratuito e vámolo a desenrolar durante 4 semanas do mes de abril. Está dividido en 3 grupos. Vamos ter un grupo os martes, depois vamos ter os xoves 2 grupos. O grupo do martes vai ser con un horario de 18:30 a 19:15. O primeiro grupo do xoves vai ser ás 17 horas hasta as 17:45
e o segundo grupo do xoves vai ser das 20 horas ás 20:45. En estes días, a rapazada que asista vai a poder traballar distintas actitudes que son as que se valoran na proba de acceso para ingresar no conservatorio. E tamén, a súa vez, van a coñecer os instrumentos, que son as especialidades que se imparten no Conservatorio de Ribeira, pois para que non só vexan o que é os instrumentos que eles a mellor teñen en mente, como pode ser o piano, o guitarra, o violín, senón que tamén teñen outras opcións como pode ser gaita, clarinete, flauta, trompeta, violonchelo. Cada grupo contará cun máximo de 12 prazas que se adxudicarán por rigorosa orde de inscripción. O Auditorio de Ribeira acollerá o vindeiro 24 de abril o concerto de Borja Quiza, no que se rende homenaxe a Frank Sinatra. Baixo o título As Time Goes By, o afamado cantante de ópera galego fará un repaso polas melodías populares americanas do século XX. As entradas estarán á venda a partir deste venres de xeito presencial na Oficina de Atención Cidadá do Concello ou tamén de xeito virtual en ataquilla.com. O espectáculo As Time Goes By, de Borja Quiza, no que se rende homenaxe a Frank Sinatra, chega tamén a Ribeira. Será o vindeiro 24 de abril. O afamado cantante de ópera galego subirá ese día ao escenario do novo auditorio municipal, acompañado dun trío de músicos excepcionais, para facer un repaso polas melodías máis populares americanas do século XX, moitas das cales acabaron por converterse en cancións popularizadas por Sinatra. Son cancións que todos coñecemos. Intento, de feito, eu nas presentacións entre cancións, intento falar un pouco e meter un pouco en contexto antes de cada canción a xente, para que saiban un pouco de onde sae, de que musical sae, ou se estivo nominado ao Óscar, ou se gañou algún premio, ou algunha anécdota graciosa. Cancións como Fly Me to the Moon, My Funny Valentine, New York, New York, My Way, son moitas cancións, Come Fly With Me, son moitas cancións moi coñecidas. Penso que o público vai nas coñecer todas, porque senón as coñecen do propio Sinatra, coñecenas ou do cine, ou de publicidade, ou son cancións universais que xa quedaron no repertorio universal internacional, e que todos os coñecemos. Dende o Concello destacaron a importancia de poder acoller unha vez máis un espectáculo destas características, máis propio ata o de agora das grandes capitais. As entradas estarán á venda a partir de mañá venres de xeito presencial na Oficina de Atención Cidadá do Concello ou ben de xeito virtual na web de ataquilla.com. Veciñanza non só de Ribeira, sino da comarca, que se achegue ao Auditorio de Ribeira, que a partir de mañán, día 27, a partir das 9 da mañán estarán á venda as entradas que se poden adquirir tanto na Oficina de Atención ao Cidadán do Concello de Ribeira como a través da plataforma Taquilla. Entón, que se apresuren, porque isto vai a ser o típico concerto que vayan a voar dende o primeiro minuto as entradas. E o Campeonato de España Inclusivo de Motonáutica regresa a Portosín. A Vila Sonense será precisamente este sábado o escenario do arranque desta competición, na que se incluirán un total de 5 probas, todas elas, ademais, puntuables para o Campeonato Galego. A actividade organizada pola Asociación ADECODEA e a Real Federación Galega consistirá nun percorrido no que os participantes deberán sortear nun tempo establecido diversas boias fondeadas, ademais de ter que realizar tamén outras probas de habilidade como o fondeo, o rescate ou o amarre. A de Portosín esta fin de semana seguirálle Outes o 11 de abril para rematar o Nacional en Vigo no Liceo Marítimo de Bouzas o 19 de setembro. Pois rematamos, señores, a actualidade continúa en canalriasbaixas.com, tamén nas nosas redes sociais. De contado o programa Orixe e Calidade, centrado, xa saben, no sector vitivinícola. Graciñas, como sempre, por estaren aí. Adeus.